Bos días. Hoxe vou a falar dunha anécdota desta fin de semana e desde esa chegar a algo que é o que quero sobre o que quero opinar ou que creo que é bo poñelo en riba da mesa. Vou falar de hostelería, e vou falar do exemplo de dous locais que hai a carón da Catedral de Santiago que distan 150 metros, 200 metros un do outro, non sei, están a carón da Catedral, quero dicir que no entorno da Catedral, o cal é un sitio privilexiado, están no centro de Santiago, teñen en esta época, este mes de setembro, outubro, están sendo realmente, polo menos pola cantidade de turistas que hai na rúa, están sendo espectaculares, o sea que son locais que, digamos, que teñen unha posición privilexiada para traballar, para gañar diñeiro, etcétera, etcétera. Un deles, o primeiro, vou de cando en vez, acostumeime sobre todo polo bo trato, amabilidade, sorrisas, se eu pedir un descafeinado sería o mesmo que pedir un café excelente, para min un dos mellores descafeinados que un pode tomar en Compostela. Sempre che poñen un platiño cun biscoito recén feito, fantástico, a excelencia. Creo que non se pode pedir máis. Bo trato, amabilidade, sempre unha sonrisa, rapidez, algo para acompañar o biscoito, realmente espectacular. Prezo un 50. Dentro do razoable, hoxe en día, o café subeu moito. Para os que lembramos cando o café costaba menos de €1, pois un 50 parece moito, pero é certo, as cousas foron así, o café subiu, todo cambiou, un 50 é un prezo hoxe en día razonable e é o que atopas na maioría dos sitios. O outro local que caín esta fin de semana de casualidade, porque era o que tiña máis cerca, quería ir, bueno, tocou ese. Tiven que repetir 2 veces o que quería. Era un descafeinado, tampouco é que fora unha nota grande que non se lembraran, 2 veces porque preguntame: "Entonces queres?" "Sí, quero eso." Parecía extrañada a persoa de que entrara ali, pero bueno, e había máis xente, e fora tiña xente tamén, pero bueno, o dito, que tiven que repetir 2 veces e que me puxeron un descafeinado normal tirando a malo, hai categorías nos descafeinados como nos cafés, este era normal tirando a malo, non é que fora o peor do mundo, pero, vamos, normaliño. Evidentemente non me puxeron absolutamente nada, nin sequera estas galletiñas cutres que veñen en bolsa que son industriais, nin eso, por non tiña nin servilletas en riba da barra. Non é que non as vira ou que estiveran lonxe, non existían, é dicir, non tiña nin servilletas. Cando fun a pagar, cando lle dixen cóbrame isto, €1,80. Eu entendo que o primeiro fai un traballo excelente, está gañando cartas, porque senón, pois non che daría o biscoito, ou che cobraría un pouco máis, ou está gañando cartas. Non sei se moitos nin poucos, pero está gañando. O segundo, evidentemente, está che dando o mínimo do mínimo do mínimo, o básico do básico do básico. Estáche cobrando un 80. Bueno, non é normal. É o que digo, que entre unha cousa e outra ten que haber un intermedio. Ten que haber algún punto no que, bueno, pois, ao mellor vas a topar locais excelentes con un precio baixo, locais excelentes con un precio un pouco máis alto, pero non pode ser que os extremos sexan así e que no extremo máis alto, máis caro, máis o que atopes non sexa excelencia, senón o que sexa a cutrez. O que é cutre, quero dicir, cando lle cobras a alguén €1,80 hoxe en día por un café, dá igual que sexa aquí en Zaragoza, en Valencia, dame exactamente igual, ao carón dunha catedral ou dun sitio, bueno, estás poñendo uns prezos realmente excesivos. Si os vas a poñer, polo menos que sexa con todo a excelencia máxima, entón, ao mellor, pois o aceptas, dis, bueno, cobraronme, pero oye, que maravilla, porque ademais a xente lembra o peor. Cando lle preguntas a alguén como foron as vacacións, normalmente se foron ben e non tivo ningún problema, maravilloso, saínos todo de maravilla, o pasamos moi ben, tal. Pero cando lles pasa unha cousa destas, o pasamos ben, pero tivemos un sitio, pasounos isto nun local, nos vai decir, metéronos unha clavada, a xente lembra o malo, por desgraza, lembra o malo. Enseguida
das unha imaxe que non se corresponde probablemente coa maioría da hostelería. Así que estes locais son os que deberían, os propios asociados da hostelería, os propios negocios que deberían de regular. Como? Moi complicado. Eu o que digo é que normalmente estamos pedíndolle ás institucións que fagan cousas. Exixímoslle ás institucións que regulen os usos turísticos, que a cidade este limpa, que os vixemos para que non fagan ruído, lóxicamente, tamén, que se les deixe traballar porque teñen que comer, pero ao mesmo tempo regular que non haxa demais, é dicir, as institucións, xa sexa goberno, xunta, estado, dá igual o color político, pedimoslle sempre un montón de cosas. Pero que temos tamén que empezar como cidadáns a exixirlle aos sectores, o sector da hostelería, pero tamén aos sectores do comercio en xeral, que haxa uns mínimos, que haxa uns baremos, unha regulación, que haxa unha base coincidente en todos, para que, pois veña quen veña, pois sí, que ao mellor un sitio lle cobran un pouco máis, pero ten algo excelente, ou que lle cobran un pouco menos, pero un pouco atopan aí, quero dicir, entre eles mesmos deberían de poñer uns baremos, non sei, sentarse, reunirse, facer unha enquisa entre os turistas e entre os da cidade, porque os da cidade tamén os sufrimos en inverno, porque a min tamén me ten pasado en inverno, cando non hai ningún turista ao mellor en algún mes, chegar a un sitio por estar a carón da catedral ou cerca, pois clavarche 10, 20 ou 30 céntimos máis do que sería razonable. Entón, para cando unha regulación propia da hostelería, para cando a hostelería vai entonar un mea culpa, efectivamente, temos que facer algo internamente para regularnos, para poñer en coto a eses locais que teñen malas prácticas, que non se preocupan máis que en 2 meses do ano gañar un montón de cartos e despois xa se despreocupan, que dan unha mala imaxe, da cidade e prexudican ademais non só aos turistas, prexudican tamén aos cidadáns. Entonces, a miña reflexión hoxe é que efectivamente está moi ben que lle pidamos ás institucións que traballen e que fagan cousas con respecto ao turismo, respecto a outro montón de cousas, pero temos tamén aos sectores que empezar a reclamar. O sector do comercio, o sector da hostelería, os servicios en xeral, temos que empezar a reclamarlles que fagan a súa parte. No sector do comercio en xeral, máis ou menos, eu creo que temos un comercio bastante. O sector da hostelería é moi variado. É certo que tes bares de todo tipo, locais de todo tipo, restaurantes de todo tipo, comidas de todo tipo, hai de todo. Pero é unha cuestión deles aglutinar, digamos que poñer unhas bases, poñer uns mínimos, e ao mellor é aí onde teñen que empezar a traballar, que teñen cousas por facer, teñen un traballo por facer, que eu creo que non se pode facer desde fora, tense que facer desde dentro, xa sexa con comunicados internos, xa sexa con cursos para os seus asociados, xa sexa, non sei, habrá que poñer ideas en riba da mesa e abrir un debate. Pero está claro que a imaxe da cidade e que o servizo aos cidadáns, non só aos turistas, tamén aos cidadáns, depende de que a hostelería marque uns mínimos e uns máximos, marque unhas bases de traballo que creo que son